das instalacións do embarcadoiro da Ponte do Sil están mergulladas, están cubertas por máis de 3 metros de auga, porque o encoro de Santo Estevo ruza o 99% da súa capacidade. Un metro e medio máis abaixo, sí. Pero de aquí tan alto non o temos visto. Llevo aquí desde hace 8 años y nunca lo he visto con un nivel tan alto. Houbo que idear unha solución a base de taboleiros para poder baixar do catamarán sen mollarse. O la pasarela que estaba con agua. Menos mal que puxeron as tabas porque non se daba saído, cubría o nivel. O encoro está case a súa altura máxima e doado que se encha porque está situado á cola do sistema de centrais hidroeléctricas do río Sil. Ao pechar unha comporta, o nivel sube. Supoñemos que será por o tema da presa que está cerrada ou non aberta o suficiente. De todos os xeitos non impide que na zona, en plena ribera sacra, se desenvolvan actividades como o alugueiro de kayaks ou rutas en catamarán.